Congalsa deu inicio ás súas celebracións navideñas con concurso de postais e decoracións, pero non só iso, xa que tamén incluíu a súa campaña solidaria de recollida de xoguetes, que se pechará o 19 de decembro. A empresa Congalsa deu inicio ás súas celebracións navideñas cun completo programa de actividades para todos os seus empregados e familias. O luns entregáronse os premios dos concursos de postais e adornos navideños, onde os traballos de nenos e xóvenes vinculados á compañía foron os protagonistas. Saúl Brión, Fabio Fernández e Elina Sanlés foron os gañadores no concurso de postais, que cada ano se converte nunha tradición, e as súas obras serán as felicitacións oficiais de Congalsa durante estas festas. Ponemos en marcha un montón de iniciativas entre nuestros trabajadores, como concursos de creatividad, de postales, que ya llevamos 8 ediciones, este año otro de decoración navideña para los trabajadores. Ayer precisamente tuvimos la fiesta de entrega de premios y fue un acto muy bonito, tuvimos una chocolatada con churros nuestros de la marca Ibercook y son actos muy bonitos en los que nos gusta implicar a todos los trabajadores. Ademais, tivo lugar a terceira edición do concurso de decoración navideña para os empregados, sendo María del Rocío Pazos, operaria de produción, a gañadora. A xornada continuou cunha chocolatada acompañada de churros e os asistentes tamén tiveron a oportunidade de realizar unha visita guiada polas instalacións da empresa. A festividade tamén mantén un forte compoñente solidario, xa que Congalsa está a organizar unha recollida de xoguetes para apoiar a colectivos desfavorecidos. A campaña estará aberta ata o venres 19 de decembro e os xoguetes recollidos serán entregados a entidades locais. La parte solidaria, que toda la plantilla se implica, ponemos un contenedor a la entrada de la fábrica, así que tanto trabajadores como cualquier persona que quiera dejar juguetes allí, pues encantados de gestionarlo. Hasta este viernes todavía lo tendremos operativo. As celebracións pecharán o ciclo coas tradicionais ceas de Nadal, que reunirá a toda a plantilla no pabellón deportivo Torres Colomer de Palmeira.